Luar na Lubre, moi bons días. Hola, bueno, Luar na Lubre son varios, o que pasa é que, bueno, traxemos aquí a dous representantes, porque senón non cabíamos aquí dentro. Está connosco Bieito Romero e Sara Vidal. Moi bons días. Moi bons días. Bueno, 25 anos, momento de facer aí un... Non sei, se cadra pensar en todo o que se leva feito todo agora e tamén no que se vai facer no futuro, non? Pois sí, a verdade é que 25 anos xa son unha carreira bastante longa. Nos certamente o celebramos o ano pasado, celebramos o 24 aniversario coa edición de un traballo dun DVD en directo que gravamos no Teatro Colón da Coruña en 2 noites máxicas, coa participación de convidados como Luz Casal, Pedro Guerra, Ana Navarro, Ismael Serrano. En estes momentos estamos a traballar nun proxecto novo xa. Todavía está vivo este traballo ao vivo, pero estamos xa preparando o que vai a ser o noso próximo... Ajá. Ese traballo estaba soando de fondo. Voulles pedir aos compañeiros que quiten este vídeo, por favor, e que volvamos poñer esa música de fondo que escoitábamos antes, que era... un pequeno adianto en exclusivaza para vos días, ademais, non? Absolutamente exclusivo. Unha exclusivaza do que se vai escoitar de Luar na Lubre nun futuro. A ver se podemos escoitalo. Aí está Sara interpretando. Bueno, esta é unha exclusiva porque estamos en proceso de preparación. Aínda non é definitiva esta versión, pero digamos, case a que vai sair, non? Sí, prácticamente a que vai sair, falta ya a masterización e uns pequenos retoques que sempre se dan no estudio a última hora. Este é o romance de Don Gaiferos de Mormaltán, é un clásico da nosa música tradicional que está moi entroncado coa música medieval do noso país, é un romance de cego que fala de Guillermo X, que era o duque da Aquitania, que morreu precisamente en Compostela. Pois nos quixemos facer este tema, este é o ano xacobeo, nos pareceu un tema, un clásico dentro da música galega, e quixemos facer a nosa particular visión deste romance de Don Gaiferos, que no seu momento popularizou o musicólogo Faustino Santalices, e quixemos facer isto. Sí, Beiro, é curioso que, bueno, son 25 anos, xa bodas de prata, moitísimo tempo, e a verdade é que moitos grupos en tanto tempo pois van evolucionando un pouco polos estilos, e o certo é que vos mantedes bastante fiéis ao voso estilo original, non? O do comezo. Que evolucións vedes vos nestes anos? Hai moitas evolucións, 25 anos, unha vida. Cando comezamos pensábamos máis co corazón que ca cabeza, nestes momentos pensamos, creo que por igual, non? Eu penso que é moi interesante traballar co corazón. Hubo unha evolución importante dentro do grupo desde o seu primeiro traballo até a actualidade, non? Porque é lógico, non? Aprendimos moitas cousas, a experiencia que che dá pois andar por máis de 25 países, de recorrer toda a península, e sempre vas aprendendo cousas novas. Eu creo que o grupo nestes momentos está nun momento artísticamente ideal, que contrasta pois coa crise que hai dentro da música tamén, que nos fai dano como a todo o mundo, pero en calquera caso eu creo que o grupo mantendo o seu estilo, que era o que comentabas ti, hai unha evolución patente en todos os seus traballos, e neste vindeiro disco queremos dar outro salto máis, que é un salto hacia a música medieval galega, facer un disco que sería absolutamente novedoso dentro da música galega, independentemente de que si hubo grupos que se adentraron neste terreo, pero centrarnos na música medieval, cantigas de Alfonso X, as cantigas de Amigo, e meterlle o noso toque personal e ao mesmo tempo traballar con programacións e con cousas que até o momento non fixemos abertamente. Son 25 anos de trayectoria, Sara non leva durante todos estes 25, porque se incorporou un poquinho máis tarde. Sí, 5 anos vai facer agora. Bueno, xa é unha quinta parte do grupo, sí, o sea, que xa está completamente integrada, feita, con toda a vida que supón pertencer a Luar na Lubre. Sí, eu sempre digo que somos unha pequena familia, non? E iso despois notase moito a hora de traballar. Esa parte de que comentabas de que sempre mantémonos moi orixinais ao que é Luar na Lubre, pero cada un de nós ten unha traxectoria moi persoal, non? E iso despois influe na maneira de traballar, cada un aporta as súas ideas, as súas influencias musicais. Pero sin 5 anos xa totalmente galaico-portugués. Claro, claro, é que o acento que ten Sara é portugués, pero xa completamente... Pero totalmente integrado. Ela di que é galego-portugués. Eso non dá para moito. Bueno, falamos de unha traxectoria e temos que facer unha parada nun punto moi importante deste grupo, que é esa xira con Mike Oldfield, porque marcou un antes e un despois para vos, non?
Pois sí, marcou un antes e un despois. O de Michael Field foi unha especie de padriñazgo a hora de darnos a coñecer a un gran público que estaba aí e que descoñecía a nosa música, porque a música galega aínda hoxe en día ten problemas para sair con soltura ou con fluidez fora das fronteiras galegas. Naquel momento, pois que Michael Field, que era un pop star importante, se fixara na nosa música, fixo que a nosa música pois tuvera unha proxección a nivel nacional e internacional importante, non? E sempre lle agradecemos moito aquel feito e que está avalado non somente con que Michael Field nos apadrinara, senón con un traballo serio que había detrás e de continuidade. Estamos aí recordando ademais un concerto super mítico, estaba daquela Rosa Cedrón, ante 100.000 persoas en Santa Cristina, que recordos, non? Sí, un recordo moi bonito, porque fora un concerto que fora unha cuadratura de cousas que fixera que aquel 31 de xulio do ano 99 na Praia de Santa Cristina se xuntaran máis de 100.000 persoas, que fora unha noite espléndida, fermosísima e uns concertos bordados. Eu creo que dos concertos que é difícil repetir, non? Tamén facendo un repaso pola vosa trayectoria, dos lugares que visitastes, por exemplo, últimamente, Sara, cal foi, digamos, o que máis vos impactou, o que dixerades vos, caramba, como disfrutan aquí ca música galega? A verdade é que é bastante sorprendente ver que a música galega é moi universal, porque calquera parte onde vamos, pois a xente conecta moi rapidamente, dun xeito moi natural, non, coa música galega. Eu lembro-me de Cabo Verde, por exemplo, que é música africana, que non para nada, non ten nada que ver con o noso tipo de música, e que a xente se quedaba moi atenta a escoitar e disfrutaba. A mí foi particularmente un país que gustoume moito visitar, toda a Latinoamérica, o Brasil, por exemplo, a Argentina tamén, entre outros sitios. É ben curioso que é certo iso de que penetra a música galega, porque aínda hoxe por internet vimos un grupo de Oregón, nos Estados Unidos, na costa pacífica dos Estados Unidos, enganchándose, non? Os ritmos da música galega. Charanga chamase o... Sí, incluso este ano tamén estamos o Sondoar, o 25 anos do Sondoar, e estamos vendo en internet moita xente que fai distintas versións, incluso no Xapón, que hai un grupo que fai unha versión do Sondoar. Por iso, a música galega vai por ese mundo fora. Sí, o Sondoar que é, digamos, aí o... un pouco o buque insignia, musicalmente falando. Sí, pois eu tamén o 25 aniversario da composición deste tema, que foi o que versioneou tamén no seu momento Michael Field, e é sorprendente que en YouTube mesmamente hai máis de 300 versións feitas con diferentes instrumentos de diferentes grupos de lugares como Xapón, como América, como distintos puntos de Europa. Entón, eso dáche a ver e a entender o contrario do que se nos decía cando empezamos a facer música. Decía que, claro, que a música galega non vai salir nunca de Galicia, é o que se nos decía naquele momento. E nós, despois de viaxar por 25 países e de ver a resposta do público e de ver a repercusión que ten o que nós facemos vía internet, que nestes momentos é o que nos universaliza a todos. Claro, é que xa non ten nada que ver, claro, de cando vos empezastes que o mundo de internet non existía. E o panorama musical tamén, porque cando vos comenzachedes había poucos grupos que fixeran folk en galego, non? Música propia galega, e que hoxe en día proliferan por todos os lados. E había moi pouca credibilidade no que se facía. Actualmente xa hai un estatus, eu creo que xa a música galega ten un recoñecemento non somente en Galicia, sino a nivel estatal e internacional. Eso, bueno, pois é moi importante, non? O que falta, pois, a mellor son determinados apoios e entender dentro do propio país que isto é perfectamente exportable, igual que o é a moda, igual que o a gastronomía. A música debería ser unha plataforma de exportación da nosa cultura cara ao exterior. Moi ben, Sara, canto nos queda para ver o próximo traballo de Luarna Lubre? Poder adquirilo e gozar tamén con vos en directo, porque iso tamén é unha gozada, velos en directo. Pero seguro que este ano andaremos por aquí, Coruña xa hai datas. Santiago. Bueno, claro, este ano no Santo, supoño que iso tamén abre oportunidades para vos, non? De cara a eses concertos, de chegar máis ao público. Santiago estaremos en xuño. Esperamos que sí. Esperamos que sí, en calquera caso pois é un ano interesante, non somente no ámbito galego, sino no ámbito do que é o camiño en sí, fora de Galicia tamén. En principio hai expectativas de poder tocar ben este ano e incluso no estranxeiro facer varias cousas tamén. Mais importancia se cadra o directo, o tema do concerto, que incluso máis que o disco, non? Moitas veces. Actualmente sí. É a tendencia pola que... Actualmente sí, a pesar de que neste disco que recentemente sacamos, que é o vivo, xa se agotou a edición, estamos nunha compañía que é Warner, e as ventas están fatal, pero en calquera caso neste Nadal se agotou este noso disco, están para reeditalo de novo, e
e iso, bueno, é unha boa sinal, polo menos para nós, vamos. E o próximo sairá? Mais ou menos temos aí unha data? O próximo queremos rematar de gravalo este ano e esperamos que para o ano que ven este editado. Moi ben, pois Bieito, Sara, todo éxito do mundo para Luar na Lubre. Moitísimas Nos vexamos prontiño en directo e no escenario que sexa. Veña, moitas Moitas grazas. graciñas.